Fajardo, de Alternativa Galega de Esquerda. Para formular la pregunta, tenga palabra el señor Fajardo. Boa tarde, señor conselleiro de Industria, que me imagino que será quien responda nesta resposta colexada a temas de emprego que renuncia a responder a irresponsable da Consellería de Emprego que, cando hai que falar de ERES, de mantemento de postos de traballo, escapa das súas responsabilidades. Como ben saben vostedes, se acaba de aprobar de forma definitiva un ERE na firma Adolfo Domínguez de Ourense que vai a conlevar o despido de 105 persoas, que unidas aos 50 despidos do 2012 e aos 60 2014, supón que pasamos dunha plantilla de 895 persoas no 2011 aos 395 actuais, o que significa un desmantelamento real desta plantilla. Todo isto cando a mesma empresa ten recibido axudas da Xunta nas seguintes cantidades. No 2012 recibiu da Xunta 1.856.000 euros, no 2013 2.208.000 e no 2014 1.957.000, o que fai un montante de axudas en apenas tres anos de máis de 5 millóns de euros. Adolfo Domínguez recibiu axudas da Xunta moito máis importantes que o que esta Xunta destina, por exemplo, a axudas de emerxencia social, que son 4 millóns de euros, ou o que destina no último ano o Plan Integral de Fomento de Emprego, que son apenas 2.200.000. Pois, a pesar de recibir máis de 5 millóns de euros para a promoción económica do emprego, esta firma é capaz de desmantelar a mitade do seu emprego durante os anos que está a recibir estas cantidades. Por tanto, nos máis alá de poñer en cuestión a situación de ERE, que falaremos despois, queremos plantear que vai a facer a Xunta para exixirlle a unha empresa que recibe esa cantidade inxente de cartos públicos para que manteña o seu emprego. Porque o ERE que se vendeu, que por motivos económicos non é así, porque unha empresa que ten menos empregados que tendas no conxunto do mundo, o fai non por cuestións económicas, sino para deslocalizar unha parte da súa producción. Fíxense vostedes que a maioría destes 105 empleos que se desperden teñen que ver co área de planchado, etiquetado e arranxos, que non é que desaparezcan, non é que esos traballos xa non se fagan, é que se van a facer na India e en China. Todos sabemos cales son as condicións laborais de India e China. Por tanto, estamos falando de que dende a Xunta se están a financiar a deslocalización de empresas, porque llevo a dar un dato que para non sei cando menos preocupante. Coas cantidades que percibiu Adolfo Domínguez nos últimos tres anos por parte da Xunta, podría manter o emprego tal cual co convenio textil que se aplica de 442 persoas e máis. Podría manter durante cinco anos o emprego dos 105 que despide. Por tanto, a nosa pregunta é, ten pensado facer a Xunta algo para evitar que se desmantele de forma definitiva esta empresa? Que cuestións vai a facer de fiscalización para comprobar que se mantén emprego vinculado a algunhas desas axudas que recibiu nos últimos tres anos? Ou ten previsto a Xunta continuar de perfil e mirando cara a outro lado cando se desmantela unha empresa fundamental para o futuro da provincia de Ourense? Gracias, señor.